municipal que nos acompañan, familia de Isabel Boullón, señor rector, secretario xeral de Política Lingüística, académicos e académicas que nos acompañades e que acompañades a Ana Isabel Boullón Agrelo neste acto de recepción. Estamos á beira do mar, ten ese arrecendo de ría que xa levanta o espírito, e pola nosa banda agradecer á Corporación Municipal e ao alcalde da Pobra a disposición deste acto que para nós ten o cariño da Pobra, que leva ademais a Academia por Galicia da man dos seus académicos e académicas, neste caso da man da nosa nova académica. E o acto ten unha sesión plenaria extraordinaria. Doi en primeiro lugar a palabra ao secretario en funcións, Enrique Monteagudo, para que dé a lectura á certificación do acordo en que se determinou a celebración da sesión de ingreso de Ana Isabel Boullón Agrelo. Grazas, señor presidente. Moi bo día. Enrique Monteagudo, secretario en funcións da Real Academia Galega, certifica que en sesión ordinaria celebrada polo Pleno desta Corporación o día 22 de decembro de 2020 adoptouse, entre outros, o seguinte acordo: nomear a dona Isabel Boullón Agrelo académica e numeraria desta Real Corporación para ocupar a vacante producida tras o falecemento de don Xosé Luís Franco Grande. En xunta da Comisión Executiva reunida o día 10 de novembro de 2021 acordouse sinalar a data do 11 de decembro de 2021 para a celebración do acto de ingreso na Real Academia Galega da académica eleita dona Ana Isabel Boullón Agrelo, a quen lle contestará en nome da Corporación o académico de número don Ramón Lorenzo Vázquez. A cerimonia de ingreso terá lugar no Teatro Cine Elma da Pobra de Carmiñal ás 12:30 horas. E para que así conste, expido o presente certificado na cidade da Coruña o día 11 de decembro de 2021. Moitas grazas. Agora rógolles, como é perceptivo, as académicas presentes de máis recente nomeamento, Marilar Aleixandre e Ana Romaní, que se levanten e acompañen a recipiendaria a esta tribuna. Ten a palabra Ana Isabel Boullón Agrelo, que dará lectura ao seu discurso de ingreso que leva por título Todos os nomes, identidade, pobo, país. A vida da Academia non seguía un camiño rectilíneo, en parte fío de Penélope, tecer e destecer, épocas ermas e tamén grandes avances, reflexo en boa medida da propia historia de Galicia.
pero, en todo caso, integrada por persoas que tiñan unha idea definida de que Galicia era un problema colectivo, unha realidade concreta, un pobo esmagado e a risco de esbarrullarse, unha empresa colectiva na que todos tiñan un posto, que colaboraban nun proxecto cultural que estaba en camiño, que entregaban o esforzo individual, o esforzo colectivo de recobrar a personalidade do pobo galego. Estas palabras empregounas Xosé Luís Franco Grande para describir a súa xeración, a xeración da noite, pero penso que son válidas tamén para a xeración dos galeguistas que a fundaron, para as seguintes e para as de agora mesmo. Camiñamos, pois, tras Murguía, Martínez Salazar, Eladio Rodríguez, Ramón Otero Pedrallo, Antón Vilar Ponte, Castelao, Beizón, señores académicos, por incluirme no seu ronsel. Acabo de mencionar a Xosé Luís Franco Grande, o académico a quen dobre honra sucedo nesta cadeira. Nado e criado en Tebra, educouse en Santiago e viviu maiormente en Vigo, onde exerceu a súa profesión de abogado. Desde rapaz sentiuse vinculado ao galeguismo. Nos seus anos universitarios composteláns entrou en contacto con outros mozos que, como el, estaban a descubrir Galicia nos anos escuros do franquismo, damando os poucos sobreviventes do naufraxio do 36, nomeadamente Ramón Otero Pedrallo e Ramón Piñeiro. Alí tratou a case todos os que estaban a facer algo polo país, por caso a Bernardino Graña, Xosé Luís Méndez Ferrín, Ramón Lorenzo, Xosé Manuel Beiras, Rodríguez Mouruño, Xoana Torres, atafegados tamén desde a literatura ou desde outras trincheiras no labor de seguir petando na conciencia de Galicia. Todas esas vivencias reflectíunas nos anos escuros, obra con que encetou o seu labor memorialístico, do que tamén forman parte os perfis sobre diversos persoeiros da cultura e o epistolario con Ramón Piñeiro, todas elas achegas necesarias para a nosa memoria colectiva. El era moi consciente da importancia de tal labor. Ningún pobo con boa saúde, escribiu, pode esquecer o seu pasado, tanto próximo como afastado, porque sería o mesmo que descoñecerse, sería carecer no tempo de referencias e de referentes, sería, ao cabo, un pobo entangarañado. Desde moi novo comezou a desenvolver a súa vocación poética, que deu a coñecer nas festas minervais e sería recollida na súa maior parte en Erdo de Memoria e Tempo. Na súa obra poética trata do transcorrer do tempo e a reflexión sobre o eu. Mesmo en épocas de poesía socialrealista, na súa escrita prima o lirismo da poesía existencialista e saudosa. Iso non significa, non obstante, que refugase mirar para fora. Foi articulista en prensa tamén desde moi novo e ata o final aplicou o seu ollar crítico e sen contemplacións á realidade política e social. Participou en obras colectivas, programas radiofónicos, traducións, edicións, asociacións culturais, en fin, unha actividade infatigable ao longo de toda a súa vida a prol do país. Voume deter un chisco polo que me compete noutra faceta de Franco Grande, a de lexicógrafo. Aínda que de formación xurídica, el mesmo conta que espertou nel o amor polos dicionarios desde novo, no Instituto Santa Irene de Vigo. E despois, para contribuir ao país, aceptou a encomenda de Ramón Piñeiro e Paco del Riego para facer un dicionario, que saíu do prelo en 1968. Había converterse nun éxito de venda sin precedentes ata ese momento no libro galego. 8 edicións, con arredor de 90.000 exemplares vendidos. Foi durante 2 décadas o texto de referencia dos lectores galegos. Disimulen que, a propósito disto, conte unha anécdota persoal. Cando a miña promoción comezou os estudios de filoloxía, en 1980, non existían prácticamente manuais de aprendizaxe da lingua, máis cos galego 1, 2 e 3 do Instituto da Lingua Galega. Por non existir, nin existía a norma. Naquel momento, o ensino do galego non estaba regulado na educación obrigatoria, nin se creara a administración autonómica. Por tanto, o dicionario que usábamos a cotío era o Franco Grande. Moito máis manexable que o dicionario enciclopédico de don Eladio Rodríguez, tiña un número de voces equivalente e satisfacía moitas dúbidas léxicas. Pero publicáronse as normas da Academia en 1982 e un ano despois aprobouse a Lei de Normalización Lingüística. Os materiais que había ata o momento quedaron obsoletos, porque, aínda que partían da mesma tradición ortográfica, cumpría que libros de texto, dicionarios e gramáticas se axustasen á variedade estándar para o uso normalizado da lingua no ensino e na administración. Un día, os alumnos protestamos a profesora. E logo cando ides facer un dicionario? E aquela profesora moza, Rosario Álvarez, sen inmutarse, retounos: facedeo vós. Rimos, claro, para nós, elaborar un dicionario era algo estratosférico. Pero, efectivamente, poucos anos despois, varios dos alumnos que estábamos naquela ateigada aula de Mazarelos participamos na confección do dicionario normativo, que pretendía ser o herdeiro do Franco Grande, por encargo da mesma editorial, Galaxia.
Eran tempos novos, tamén para a lexicografía. A sociedade demandaba todo tipo de recursos e por esa época chegaron por fin os dicionarios monolingües e os de xerais constituíron o seguinte boom editorial. Foi a continuación da empresa que retomaran Franco Grande e antes de él Leandro Carré Alvarellos, quen ocupou esta mesma cadeira, e antes don Eladio, e a principios do século XX a propia Academia, quen agora continúa co seu dicionario web para toda a sociedade. Formamos parte dunha cadea da que Xosé Luís Franco Grande constituíu un dos seus selos máis rexos. Ser a raíz que a pouco estuga o chan e a ponla tamén onde o vento zoa, raíz na terra e tempo neste mundo. Así fala de si mesmo nun dos poemas de Ossío Donón. Foi, efectivamente, testemunho e memoria, conciencia crítica e servizo ao país. O meu parlamento titúlase Todos os nomes e tomo emprestado do romance de Xosé Saramago porque coido que, en certa maneira, reflicte a situación de ocultación de nomes que afectou o noso país. Nesta novela, que ten como escenario principal o Rexistro Civil portugués, non se cita nome ningún, agás o do protagonista, o señor Xosé, que non casualmente é tamén o doutor. A despersonalización burocrática, a indefensión ante o poder e maila a identidade son asuntos que atinxen directamente a onomástica. A novela fala tamén de que, por moito que a persoa este asoballada, sempre hai marxe para a liberdade, ou polo menos para un certo grau de liberdade. De algunha maneira contestaba isto Uxío Nogueira, pero 40 anos antes de ser escrito o romance, en 1956. Os que así nos tein, só tein noso os nosos nomes no censo. O tema escollido supón unha reflexión sobre os traballos realizados desde o principio da miña carreira académica, coa miña tese de doutoramento, Antroponimia Medieval Galega, dirixida polo meu mestre, Ramón Lorenzo, e que despois tratei con diferentes perspectivas. Non son a primeira en traer este asunto a esta mesma palestra, pois xa Fernando Martínez Morás escolleu a toponimia galega para o seu discurso de entrada na academia, ilustre precedente de hai case un século, en 1926. Obviamente, retomando o título deste texto, o meu propósito aquí non é tratar todos os nomes, senón reflexionar sobre algúns dos aspectos dos nomes de persoa e os nomes de lugar na nosa sociedade. Entre os estudosos da onomástica, repítese a miúdo a pregunta «que hai nun nome?», formulada por primeira vez por William Shakespeare, cando Xulieta interroga a Romeu sobre a importancia do seu apelido. Ti es ti, aínda que sesas un Montesco. Que é un Montesco? Non é man, nin pé, nin brazo, nin cara, nin parte ningunha do corpo. Cambia o nome. Que hai nun nome? O que chamamos Rosa, con outro nome tería o mesmo recendo. Se Romeu non se chamase Romeu, conservaría a súa mesma perfección sen ese título. A banda lettre, Shakespeare poñía de relevo a arbitrariedade do signo lingüístico, que moitos anos despois explicaría Ferdinand de Saussure, ao indicar que a unión entre significante e significado é inmotivada e convencional. Dos nomes propios tense dito que carecen de significado. Son signos lingüísticos especiais que só constan de significante e de designación, a realidade extralingüística, unha persoa determinada, un lugar concreto. Desde o punto de vista da psicoloxía cognitiva e a neuropsicoloxía, tense demostrado que é máis difícil recordar un nome ou apelido ca un sustantivo da lingua común, o chamado fenómeno da punta da lingua, ou ca calquera outra información sobre a persoa, o paradoxo Baker-Baker. Custa máis recordar que alguén se apelida Ferreiro ca saber que esa persoa é un ferreiro. Hai diversas hipóteses que intentan explicar estes fenómenos. Para un, os nomes propios son procesados por diferentes vías no cerebro e quizáis nunha zona específica del. Para noutros, débense á singularidade dos nomes persoais. Un nome persoais é único para cada individuo, mentres que outras características son compartidas por moitas persoas. Ademais, o nome ou o apelido son etiquetas que non comunican información sobre o portador. Pero é isto así? O nome non comunica nada sobre o portador? Non exactamente. Poñamos por caso, se coñecemos a alguén chamado señor Antonio, é probable que se trate dun home de idade avanzada, que fale galego, que lle guste o polvo e que oíra falar de Rosalía de Castro. Iso é, a partir dos nomes adoitamos deducir información sobre as características e a cultura de orixe desa persoa. Da mesma maneira, podemos intuir a década de nacemento de persoas que levan un nome moi frecuente. Mónica, Vanessa e Iván, na de 1970, Iria a partir de 1980, Uxía desde 1990. Evidentemente, a información proporcionada é de precisión variable, depende de moitas circunstancias e da natureza do propio nome. Pero, en todo caso, pode afirmarse que un nome propio é máis ca unha etiqueta, posto que manifesta posturas ideolóxicas, sociais, estéticas dos pais, así como as súas experiencias persoais e mesmo as esperanzas depositadas na meniña ou meniño. Nomen, omen, no nome está o destino, dicía o aforismo latino.
Pensemos agora nun lugar chamado Outeiro. Neste nome propio podemos distinguir o significante, a súa representación fonética, Outeiro, e a designación, cada un dos 151 lugares que constan no nomenclátor de Galicia. O que se pode deducir del é a motivación, isto é, a vinculación entre o nome e o lugar designado, que pode coincidir ou non co significado do lexema. Hoxe pode non haber nesa localización un outeiro, igual que unha persoa chamada Francisco Bispo, hoxe non é bispo. De feito, a razón que motivou un topónimo puido mudar co paso do tempo, desaparecer as especies vegetais ou animais, desplazarse á localidade originaria. A máis disto, os nomes de lugar non só posúen unha dimensión lingüística. Un topónimo dun lugar habitado ten unha categoría legal e administrativa e, como tal, figura no nomenclátor de Galicia. E cada unha desas porcións de espazo xeográfico está ateigada de significados connotativos. Son realidades sociais inmersas en intricadas relacións culturais e concepcións do espazo en tensión permanente. Os galegos ben coñecemos isto. Seguimos sendo testemuñas e denunciantes da deturpación dos nosos topónimos, que, aínda que protegidos pola legislación, non están exentos de ataques, agora tamén na cartografía en Internet. Vémolo cotío nas mudanzas das denominacións das rúas e sufrimos históricamente a traducción e hibridación de parte dos nosos nomes e apelidos. A nomástica, en fin, é parte do noso patrimonio inmaterial. Os topónimos vinculados coa terra e os nomes e apelidos coas persoas serán o foco nos seguintes capítulos, atendendo non só a súa vertente lingüística, senón tamén as súas dimensións sociais e simbólicas. Que nos contan os nomes de persoa? Todos somos conscientes da vixencia ou da decadencia de determinados nomes de persoa, ou do auxe e caída de algúns con vida efémera. Adoita atribuirse estes movementos á influencia dos medios de comunicación, pero en realidade constatamos os mesmos movementos desde que se conserva a documentación escrita na Alta Idade Media. Había xa daquela formas de difusión cultural que espallaban uns determinados nomes, pois senón sería inexplicable, por exemplo, que entre os séculos 8 e 10 a gran maioría dos nomes fosen en toda Galicia de orixe xermánica, a do Sinda, Goldregoto, Ailo, Froila. Os nomes de orixe latina ou transmitidos polo latín aparecen na mesma época e van aumentando co paso dos séculos. No século XIII e, sobre todo, no XIV e XV, xa recoñecemos a maioría dos nomes actuais: Xoán, María, Tereixa, Mariña e Inés, Pedro, Fernando, Gonzalo. A liberdade de nomear foi restringida a partir do século XVI, tralo Concilio de Trento, cando a Igrexa Católica dispuxo que os nenos levasen nomes tirados da religión, ben do Antigo ou do Nome Testamento, Xosé, Xoaquín e Ana, as advocacións marianas, ou dos santos que querían promocionar, difundidos por ordes religiosas, Francisco e Clara os franciscanos, Catalina e Vicente os dominicos, Ignacio, Francisco e Xavier os xesuítas. Simultaneamente, a desaparición da lingua galega na documentación escrita supuxo para os nomes persoais o esvaecemento das formas galegas. As novas devocións escribíanse directamente en castelán e os antigos nomes medievais foron traducidos, aínda que a realidade oral era distinta, pois, como a propia lingua galega, perduraron no uso cotián durante os séculos. Estas disposicións eclesiásticas determinaron a nominación prácticamente ata finais do século XX. O lapso máis significativo ocorreu durante a Segunda República Española, ao apareceren como nomes conceptos alusivos á nova realidade política, liberto, libertad, democracia, e nomes en linguas distintas do español. Pero durou pouco. Unha das primeiras disposicións do réxime de Franco, en 1939, foi derrogar a lei republicana do rexistro civil e mandar riscar nos rexistros os nomes que non estivesen en español ou no santoral romano. Se os pais ou representantes legais non substituían o nome, despois de 60 días os encargados do rexistro impoñían aos inscritos o nome do santo do día en que naceran. Así, é no último terzo do século XX cando comeza a haber unha renovación antroponímica de maior alcance, pois non só polas innovacións legislativas tras a chegada da democracia, pois desaparece a obrigatoriedade de usar nomes en español, senón polas mudanzas na sociedade, que con distintas velocidades se produciron en toda Europa occidental. Movementos de poboación de áreas rurais ás cidades, perda de influencia da Igrexa Católica, cambio nos modelos de familia e impacto dos mass media, sobre todo da cultura estadounidense. A xente descubría novas posibilidades de nomear os fillos alén dos santos principais ou das obrigas familiares. E esas escollas, marcadas pola estratificación social e a moda, están estreitamente relacionadas coa identidade, a identidade mostrada, a identidade desexada. Cada persoa está íntimamente vinculada co seu nome desde a infancia. Existen conexións psicolóxicas entre os nomes, a identidade e un mesmo. Hai quen calcula que o nome propio atrae a atención dos meniños desde os 6 meses de idade. De adultos, a secuencia fónica do noso nome ten unha especial significación emocional para cada un.
Os nomes amosan a identidade cambiante ao longo da vida. A familia ou achegados próximos chámanos por un hipocorístico infantil. Os compañeiros de colexio polo prenome ou polo apelido. Na aldea ou na vila polo alcume familiar ou polo nome da casa. En instancias oficiais polo nome completo e sendo adultos escollemos a forma que preferimos, coa que nos sentimos máis identificados. Monchiño, Moncho, Ramón, Don Ramón son denominacións distintas nun momento preciso da vida, que revelan relacións específicas na constelación social de cada persoa. En fin, a identidade está formada pola suma de todos os seus nomes. Pero a que chamamos identidade? A identidade é quen somos de verdade, como os outros nos ven e como nos vemos a nós mesmos, o conxunto daquilo que compartimos cun grupo e asemade o que nos individualiza. Elabórase desde o nacemento a partir de múltiples factores e exprésase de moitas formas. A maneira de vestir, de falar, de lecer, non é fixada e estable, senón un proceso flexible que cambia constantemente ao longo da vida da persoa. E non se forxa de xeito totalmente libre ou persoal, posto que sempre está mediatizada por factores contextuais e sociais. Características intrínsecas da identidade son a continuidade a través do tempo e maila coherencia anterior. Mais no contexto cultural postmoderno, faise imposible unha identidade básica esencial, pois tende a ser un proxecto continuamente reconstruído e relatado. Tense falado de identidade nómada, camaleónica, de identidade palimpsesto. Vivimos, segundo a descripción de Zygmunt Bauman, nunha sociedade líquida. As relacións sociais, afectivas, económicas e productivas son fráxiles, fugaces e maleables. A identidade moderna necesita reconstruirse como resultado da ausencia de certezas, da falta de significado acarretada polo consumismo, a influencia dos mass media, a volatilidade das redes sociais e a globalización. Non é exclusivamente individual e, desde o punto de vista colectivo, vai en círculos concéntricos, familia próxima, familia extensa, comunidade local, vila, rexión, nación, etc. Outros modelos baséanse na identidade sexual ou de xénero, étnica ou religiosa, segundo o réxime alimenticio, veganos, vegetarianos. O nome propio é un dos aspectos que contribúe á visualización da identidade. Constitúe desde sempre unha carta de presentación da persoa perante o mundo social. Na Biblia, dille Deus a Moisés, «Novi te ex nomine», coñézote polo nome. E por iso, a información que transmite é relativa aos pais, quen son quen dan os nomes. Cando se escollen, non só reproducen certas estruturas e significados sociais, senón que se comprometen activamente na creación delas e recoñécense a sí mesmos e aos seus fillos como clases específicas dentro da sociedade. Esta actitude activa ponse claramente de manifesto cando os nomes persoais son postos por primeira vez, como nos nomes galegos, onde desde finais do século pasado non paran de crecer as novidades onomásticas. Tiradas da toponimia, Irimia, Sarela, Navia, Aloia, Aldán, a xeotoponimia, Cibrán, Cidre, Comba, Icía, a literatura, Loaira, Leilía, a Idade Media, Aira, Saldar, Arroi, o léxico común, Lúa, Ledicia, Arume, inspirados na historia de Galicia, Suevia, Celtia, hipocorísticos, Sabela, Catuxa, Xela, Fuco. Esta excepcional creatividade dase en Galicia só cos nomes especificamente galegos, non cos outras afiliacións lingüísticas. Durante o proceso de escolla, cada un dos nomes é asociado, máis ou menos conscientemente, con certos atributos, valores, grupos e posicións sociais. Os pais deciden, moitas veces sen se decataren, que tipo de significados, valores e tradicións perciben como desexables e aqueles dos que se queren disociar. Tense en conta a frecuencia, a ortografía, a sonoridade, a etimoloxía, se antigo ou moderno, determinadas esferas culturais, galega, celta, norteamericana. Combinando varios deses aspectos nun nome, a través da súa escolla, os pais crean posicionamentos sociais moi sutís e complexos. Aínda máis, o mesmo nome, coa mesma ortografía, pode indicar valores sociais diferentes para diferentes pais. É o que ocorre cos nomes distintivamente galegos, que poden ser elixidos por pais de ideoloxía nacionalista ou independentista, pero tamén, máis alá do pensamento político, por pais galego-falantes de ámbito rural ou por castelán-falantes urbanos. Para estes últimos, o aspecto tradicional, que implica a vontade de manter a continuidade, as raíces históricas e a identidade social, ten menos peso, pois para eles prima o moderno, original. Ademais, consideran o nome galego cariñoso ou afectuoso, riquiño. Os pais con ideoloxía política nacionalista teñen en conta o carácter reivindicativo da cultura nacional, como unha maneira de contestar a imposición lingüística do castelán nos nomes propios durante séculos. Como a identidade se crea en relación cos outros, a percepción dos nomes tamén pode ter importancia para a formación de identidade. O uso de nomes específicos dentro dun grupo axuda a proporcionar cohesión e reforzar o sentido dunha identidade compartida.
En fin, os nomes persoais expresan o gusto parental que comporta unha clasificación social. Cando lle poñen unha meniña un nome particular, os pais dinlle ao mundo e a eles mesmos a que estrato se senten máis vinculados. Así, os nomes serven, consciente ou inconscientemente, como marcadores de estatus. Chegados á segunda década do século XXI, observamos as enormes mudanzas que experimentaron os nomes en Galicia. O contraste co conxunto do século XX é evidente. Daquela, a gran maioría dos nomes eran distintivamente españois, José, Carmen, Jesús, Josefa, ou comúns, Manuel, María, Antonio, Francisco. Pero no século XXI, os maioritarios son os comúns o galego ou castelán, o que tamén é significativo en canto a identidade, pois son eleccións que buscan non decantarse para un ou outro idioma. Dos restantes grupos, o máis numeroso é dos nomes galegos, que supera dos españois. Na relación dos nomes preferidos en 2019, vemos as últimas tendencias onomásticas. O primeiro que salta á vista é a multiplicidade lingüística, pois hai nomes de procedencias moi diversas. Dentro do grupo máis numeroso, galegos e castelán a un tempo, bastantes non pertencen ao acervo clásico do século XX, pois son novas incorporacións, personaxes bíblicos, Lía, Mara, Saúl, Lucas, Mateo, feminizacións infrecuentes, Martina, Daniela, Adriana e outros, Valeria, Olivia, Gala, Hugo. Despois destes, o grupo con máis presenza é o dos nomes exclusivamente galegos, Uxía, Sabela, Iria, Xiana, Erea, Lois, Martiño, 17 en total, frente a 9 distintivamente españois, Vega, Julia, Lola. Que motiva a difusión dos nomes? As modas son o produto conxunto de condicións externas e de mecanismos internos. Referireime a algúns dos que afectan os nomes propios, o patrón fonético, o sexo e a influencia dos mass media. Independentemente do seu significado, etimoloxía ou historia, a secuencia de sons, o número de sílabas ou a acentuación tense presente na escolla de maneira máis ou menos consciente. Xosé Luís Regueira estudou os patróns fónicos dos nomes de Galicia na década de 1990 e contrastounos cos dos nomes comúns máis frecuentes. A tendencia nos últimos decenios indica unha reducción continua na lonxitude dos nomes, en parte pola decadencia dos nomes compostos, nos femininos pola desaparición do caso obrigado María en primeira e segunda posición e polo declive das advocacións marianas, derivadas usualmente de topónimos, Montserrat, Almudena, Rocío, Guadalupe, ou de circunstancias da vida da Virxe, Dolores, Angustias, Concepción, Purificación. Un patrón moi abundante nos nomes femininos é o dos bisílabos con A nas dúas sílabas, Lara, Sara, Alba, Carla, Clara, estruturas que parecen indicar unha hiperfeminización, nunha tendencia que diferencia os nomes femininos dos masculinos. Os nomes masculinos son máis dificilmente sistematizables, con certo predominio polos bisílabos con vogal tónica A e O na última sílaba. Pablo, Carlos, Iago, abundan os bisílabos agudos e adoitan rematar en consonante, Xián, Martín, Gael, Manuel. En definitiva, os patróns fonéticos dos nomes persoais afástanse en certa medida dos do léxico común, afastamento máis acusado nos nomes masculinos e, naturalmente, nos de orixe estranxeira. As estruturas máis frecuentes entre os antropónimos serven de modelo para os nomes novos. Así, Gala, Mara replican os anteriores Sara ou Ana, Gael e Xoel son atraídos por Manuel ou Daniel, María e Lucía tiran por Uxía e Antía e estes por Sofía, Lía, Mía, etc. Evidentemente, existen tamén motivacións extralingüísticas que influen na expansión ou no declive de certos nomes. Ata na máis estable das sociedades hai un constante fluxo de sucesos que altera en cada período os símbolos asociados con algúns nomes. A popularidade de algunhas persoas proporciona cambios aleatorios nas asociacións simbólicas. Son coñecidos os declives de Óscar en Inglaterra tras o xuízo e condena de Oscar Wilde a principios do século XX, de Adolf en Alemanha tras a Segunda Guerra Mundial ou de Donald nos Estados Unidos tras a creación do Pato Donald en 1936. Moitos dos nomes máis populares son impulsados pola súa aparición recorrente nos mass medias. Por caso, na lista do 2019, Aitana, habilitado como nome persoal por Rafael Alberti, popularizou unha actriz española e últimamente unha cantante de Operación Triunfo. Sofía é nome de dúas integrantes da monarquía española. Lara, personaxe da película Doutor Zivago de 1965, difundiu no século XXI Lara Croft. Iago, espallado a partir de 1980, soa nos medios polo futbolista galego Iago Aspas. A influencia da variable sexo vai mudando na sociedade e tamén no tipo de escolla de nomes. Ata agora, en Europa e nos Estados Unidos, os nomes masculinos eran máis tradicionais e estables, por estaren asociados ás nocións de continuidade familiar e social. Por iso, os nenos herdan
o nome dos pais en maior proporción que as nenas, e os femininos máis proclives á innovación e a introducir nomes estranxeiros. Iso sí, tradicional pode significar cousas diferentes. En Alemanha, por exemplo, nos masculinos implica recorrer a tradición xermánica, concorde cos sentimentos nacionalistas. En Galicia, en cambio, o conservadurismo manifestábase co maior peso dos nomes en español. E iso, xunto co menor uso de nomes estranxeiros, é o que viña ocorrendo ata agora. Pero esa situación parece que está a mudar, segundo os datos dos últimos anos. De feito, atopamos máis nomes estranxeiros entre os masculinos. Enzo e Luca, italianos, Tiago, brasileiro, Oliver, inglés, Liam, irlandés. 8 en total, fronte a case metade nos femininos. Chloé, Mía, Nora, Gala e Vera. Manifesta isto percepcións cambiantes nos roles de xénero na sociedade? É demasiado aventurado para afirmalo, desde logo, só con estes datos, pero podería ser un indicio máis na mudanza na consideración do home como esteo indispensable na continuidade familiar. En xeral, os nomes persoais experimentan desde finais do último século un ciclo cada vez máis curto, como pasa no resto de Europa, noutra manifestación da realidade líquida. Dura menos tempo e son sustituídos por novidades onomásticas que poden vir de outras linguas, preferentemente da órbita angloamericana. Os Christian, Jessica, Jennifer de finais do 1980 son agora Dylan ou Liam. O grupo que máis aumenta é o das formas distintivamente galegas e baixan os nomes españois. Os nomes galegos recorren a toponimia como principal fornecedora de formas novas, o que é unha forma clara de reafirmar a identidade persoal coa identidade do país. E os apelidos? O corpus dos apelidos galegos forxouse na Idade Media, cando comezou a engadirse unha segunda forma ao nome propio para evitar a homonimia. Esta segunda forma podía ser un patronímico, isto é, o nome de pai. Vasco Méndez era fillo de Mendo. Era o sistema máis frecuente e neles concéntranse hoxe os apelidos con maior número de ocorrencias. Tamén se empregaron topónimos, nun primeiro momento enlazados coa preposición de, que aínda moitos conservan, da vila, do pico, do val, do pazo. E, por último, sobrenomes, que describían algunha característica da persoa: Branco, Petro, Calvo, Garrido, profesións, Ferreiro, Mariño, Fariña, ou cargos, Conde, Cabaleiro, Fidalgo. Tras a Idade Media produciuse unha castelanización forzosa de certas formas. Outeiro virou para Otero, Martís para Martínez, Afonso para Alonso, situación que ten ocorrido noutras sociedades e que se ten denominado colonialismo nomástico, unha política lingüística de facto que pretendía a asimilación co castelán e que foi logrado só ata certo punto. Iso repercute tamén na identidade persoal e na identidade colectiva. Porque os apelidos constitúen tamén un signo de identidade, pero de distinta índole cos nomes persoais, posto que non son electivos, senón hereditarios. O vínculo identitario é diferente, ponos en relación coa nosa familia, en un sentido máis amplo, coa sociedade antiga. Se que así, ese sentimento de identidade social que implica un apelido pode cambiar conforme cambia a sociedade. Un traballo centrado na vinculación entre os apelidos e a identidade en Noruega demostrou como evolucionou a consideración dos apelidos toponímicos, que foron os máis prestixiosos do século XX. Agora, o apelido representa para os portadores unha vinculación emocional ca súa familia máis que co lugar de onde deriva. E por riba disto, o máis valorado é que sexa pouco común. O apelido son eu, constitúe unha expresión da identidade persoal. Este cambio ponse en relación cos procesos de globalización, o individualismo e a concepción posmoderna das sociedades occidentais desde a década de 1980. A nova articulación das realidades sociais comporta a desvinculación do individuo coas persoas que ten arredor, coa familia e co seu territorio orixinario. O que importa agora do apelido é a súa capacidade para sinalar que a persoa é única na súa comunidade. De maneira un tanto paradoxal, ese sentimento posmoderno na consideración dos apelidos en Noruega, propio das sociedades urbanas occidentais, pode ser beneficioso para a recuperación dos apelidos galegos, na medida en que moitos dos apelidos toponímicos mostran unha porcentaxe moi alta de formas deturpadas, e a forma restaurada sería realmente unha forma exclusiva. Serían os casos, entre outros moitos, de Caxade, fronte a Cajade, Penabade, fronte a Penabade, Teixido, Moláns, etc. E que nos contan os nomes de lugar? Moitos dos estudos toponímicos dos últimos tempos abórdanse desde a perspectiva do que se deu en chamar toponimia crítica, que vai máis alá do interese etimolóxico e pon o foco nas múltiples implicacións negativas derivadas das políticas lingüísticas de gobernos coloniais, tales como a supresión de linguas minoritarias ou o falseamento da historia da paisaxe lingüística do territorio.
Un dos focos céntrase nos discursos hexemónicos que emerxen en relación con sistemas toponímicos a partir dos cambios en países de ocupación colonial, como Irlanda, Australia, Sudáfrica, onde a toponimia orixinaria foi eliminada en favor da potencia colonizadora. E foi a finais do século pasado cando, como en Galicia, en moitos lugares se procedeu a restaurala. En Australia, a proposta de 1989 de renomear o Grampians National Park, substituindo os topónimos europeos, ingleses e escoceses, establecidos alí desde 1836 polos orixinarios indígenas, suscitou un encendido debate. Os partidarios de Mantelos arguían que iso implicaría eliminar a historia colonial e, como descendían dos pioneiros que se estableceran naqueles lugares, vían o seu patrimonio cultural ameazado. Os propoñentes da reforma aducían que Mantelos significaba eliminar a historia indígena anterior, que se remontaba a 17.000 anos, e suxerir que a terra e os seus habitantes non existían antes da chegada dos colonos, 200 anos atrás, ou que a súa existencia non era importante ata o momento de seren descubertos polos europeos. A proposta inicial de restauración dos nomes non funcionou como se agardaba por varias razóns. Entre outras, a poboación local non fora consultada e a maior parte da comunidade descoñecía a herdanza cultural indíxena. Tras isto, propuxéronse determinados pasos para desenvolver este tipo de procesos. En primeiro lugar, a restauración dos nomes debe basearse nun programa que permita aos membros da comunidade local participar no proceso de toma de decisións. En segundo lugar, a autoridade toponímica debe executar programas de educación para explicar como e por que hai que modificar certos topónimos e como se inxiren dentro do patrimonio cultural. Tal programa educativo é de importancia fundamental, posto que permite que aqueles membros da comunidade non identificados cos nomes que se queren restaurar reciban e procesen información para poderen desenvolver vencellos toponímicos no futuro. Esta situación ten puntos de concomitancia co que ocorreu en Galicia, pero tamén diferenzas. A principal é que aquí non houbo dúas comunidades superpostas, senón unha política lingüística asimilacionista feita por un goberno para o cal a lingua galega era minoritaria, subordinada e menosprezada. Coa chegada da democracia produciuse un enorme cambio na narrativa hexemónica e a política toponímica xogou nel un papel importante na reimaxinación dos espazos da nación. Despois da Lei de Normalización Lingüística, en 1983, que estimula que a única forma oficial dos topónimos sea a galega, a Comisión de Toponimia ditaminou as formas estándares. A maior parte dos nomes susceptibles de seren traducidos ou con sons alleos ao castelán estaban deformados nos elencos oficiais. Rianjo, Puerto del Son, Villajuán, La Puebla del Caramiñal. O novo nomenclátor concitou a aprobación en case todos os casos porque as propostas estándares estaban vivas na fala común e, por tanto, implicaban o recoñecemento dunha historia que vinculaba a comunidade. Pero en algúns lugares, como na nosa vila, a identidade local tiña como referente o nome castelanizado. Esta identificación popular pode parecer espontánea, pero en realidade é o resultado da sensación de prestixio construída históricamente pola oposición das clases dominantes. Asúmese como natural a política hexemónica levada a cabo durante tantos anos. Aquí houve unha certa contestación popular contra a proposta restauradora, a Pobra, en parte porque non houve explicacións abondas sobre a razón do cambio. As tentativas de divulgación, feitas non por ningunha institución oficial, senón por unha asociación cultural, a Misarela, foron intentadas sufocar por parte da alcaldía. Así, pouca xente coñecía a historia do nome, presente na tradición coa forma galega desde polo menos o século XIV, e que perdurara ata había relativamente poucos anos. O argumento popular non era a defensa da castelanización da toponimia, senón simplemente dice Puebla de toda a vida. Compárase a vida dunha persoa coa vida dunha lingua, coa historia do pobo que aquí habitaba desde había séculos. É o froito dunha estrategia que se ten chamado silencio toponímico. Coa retirada da toponimia orixinaria, preténdese crear na poboación unha nova percepción da situación lingüística, cultural e política. Os nomes dos lugares, como vemos, implican valores e tamén comportan relacións de poder. A máis de poderen converterse en instrumento de poder, os topónimos son sinais sociais de pertenza a un grupo, e cantos máis nomes se comparten, máis fortes son os lazos. Coñecer os lugares e os nomes do territorio que nos rodea forma parte do espírito da comunidade, pois refliten unha visión do mundo. Son parte vital da lingua usada de cotío, da memoria e da identidade colectiva. Nacín, modestia fora, nun lugar onde o mundo se chama Celanova, dicía Celso Emilio.
transmitidos oralmente de xeración en xeración durante centos ou milleiros de anos, representan a parte máis viva do patrimonio cultural humano e así foi recoñecido polo Congreso dos Diputados do Estado español por iniciativa da Real Academia Galega e apoio da Xunta de Galicia na Lei para a Salvagarda do Patrimonio Cultural Inmaterial en 2015. Dicía Manuel Rivas, parafraseando Seamus Heaney, que a toponimia era o primeiro manuscrito da Terra. Pero, en realidade, a maior parte das veces, hoxe, é máis ben un palimpsesto, un pergamiño reescrito, que importa polo que amosa, pero tamén polo que foi borrado. Baiona antes chamouse Irizán, A Coruña foi Faro, Viana do Bolo Robreda. Coñecemos eses cambios porque eran núcleos importantes e quedou constancia deles na documentación medieval, pero de moitos outros non saberemos nada. Conservamos, iso sí, reliquias das linguas perdidas nos nomes prerromanos, o maño, a curota, o xobre, pero moitos foron desaparecendo co transcorrer da historia. No seu discurso de ingreso na Academia, Marilar Alexandre indica varios dos elementos primordiais da paisaxe galega, alertando da súa progresiva destrucción, a ferida dos encoros e das canteiras, a agresión contaminante que ven polo mar, nunca máis, a fuxida do campo, coa perda conseguinte da microtoponimia, e menciona como os nosos escritores tratan a componente física, a transformación humana, as puntadas que sustentan a paisaxe. Todo é pertinente. A perda da paisaxe é a perda da toponimia, pois eses elementos primordiais vense reflectidos nela punto por punto. Como é o noso país? Ou mellor, como os nosos devanceiros viron o país? Cales foron os trazos que consideraron máis significativos para nomear os lugares en que vivían? A categoría máis representada na toponimia é a natureza, os diferentes elementos visuais que marcan de modo máis duradeiro a paisaxe. Pedras, laxe, lousa, picos ou elevacións, cuíña, lomba, composición do terreo, ermos, areos. En segundo lugar, os elementos vexetais, todo tipo de árbores froiteiras, plantas cultivables ou silvestres. O xénero botánico máis importante é o quercus, nomeado coa raíz prerromana, carballo ou coas latinas, reboredo, cerqueiras. Na expresión da agua, elemento omnipresente do territorio, abunda o componente etimolóxico prelatino, sinal da súa antigüidade. As formas léxicas recoñecibles de orixe latina designan aguas correntes, entre ríos, tarríos, regueiros, roxos. O mundo animal ocupa o último lugar dos elementos naturais. Non se citan os animais con maior interese alimenticio ou utilitario, senón os que describen o terreo por asociación aos lugares en que vivan. Aves, aguiar, coruxeira, cucos e insectos, carrachal, formigoso, moscoso. Os cultivos e o aproveitamento do terreo en xeral eran fundamentais na economía agraria. Antón Santamarina explica moi elocuentemente. No século XVIII, XIX e principios do XX non había palmo de terra que non estivese explotado. Se non era terra de panlevar, era terra de pastoreo. Onde o labrador non poñía nome, estaba o pastor para poñelo. Unha fonte, un reguiño, unha pena, unha cárcava. Calquera accidente que valese de referencia tiña nome. As vías de comunicación son referentes importantes. Brea, que ven do latín vereda, o camiño ancho, carreira. E o último grupo é dos nomes persoais, Paio, os Dices, os Martises, entre os cales están os nomes dos santos, nomeadamente San Pedro, San Martiño, Seoane, que ven de San Xoán, e Santa Baia. Ata ese momento tratei sobre nomes persoais, sobre como se deseñou na paisaxe o corpus toponímico de Galicia e sobre as relacións onomástica e de identidade. Obviamente, faltan moitas cousas por dicir, porque a onomástica é materia inesgotable. A microtoponimia, os alcumes, os nomes comerciais. Canto vale un nome? Que nomes de marca se escollen en Galicia? Existe a marca Galicia? E os outros nomes, animais, barcos, moitos máis temas que abordar, que demostran o obrigado carácter multidisciplinar da onomástica. Importa a lingüística, a historia, a xenealoxía, a xeografía, a xeoloxía, a botánica, a psicoloxía, a socioloxía. Quedan moitas frontes abertas, moitas posibilidades de estudo, mas aquí quero rematar con un último aspecto, o formidable recurso que constitúe a onomástica como materia literaria. É un campo pouco explorado entre nós, malia as posibilidades que ofrece na nosa literatura. Se consideramos a antroponimia, pensemos por caso no creativo e personalísimo mundo na prosa de Méndez Ferrín ou na fabulación de Cunqueiro, pero neses momentos, para esta mostra, centrareime na toponimia. Os nomes de lugar comezaron a utilizarse con función poética desde que existe a literatura. É moi coñecido o soneto 148 de Petrarca, que comeza así, en magistral traducción galega de Darío Xoán Cabana, a quen aquí lle rendo homenaxe.
Nin Tesino, nin Po, nin Arno ou Tebro, nin Éufrates, nin Tigre, Nilo ou Indo, nin Danubio, nin Don, nin Mar Runxindo, nin Ródano, nin Reno, Loura ou Ebro. O texto original deste primeiro cuarteto contén 24 ríos cunha orde establecida. Primeiro os italianos, logo os asiáticos e africanos e no último verso os europeos. No canon clásico, esta bucólica evocación do locus amenus supón unha celebración emocional e sonora gracias aos topónimos, os cales, pola súa libérrima e misteriosa arbitrariedade, pola súa transparencia ou oscuridade etimolóxica, e por se acharen fora do caudal común da lingua, poseen unha faceta enigmática da que a tradición textual extraeu intenso proveito. Pero na modernidade, o tratamento da toponimia necesariamente mudou. A crítica Iris Cochón chama a lírica reversible as novas series formais, por posuíren unha enumeración que podería organizar os seus componentes en secuencias alternativas ás escollidas, sen por iso alterar o sentido do conxunto. Velaí os caligramas e poemas sobre os topónimos esdrúxulos de Xosé María Álvarez Cácamo. Castro Lázaro, Férveda, Líncora, Rábade, Nóitegos, Présaras, Fontepécora, Céltigo, Sárdoma, Sísamo, Cádevas, Brántega, Córcores, Bóveda, Trástigo, Sérmora. Non se trata só de gozo estético. Estes nomes avéntanos nos tímpanos o que calan as crónicas, palabras estas do cántaro sonético en hábito de epílogo que creou para esta obra Gonzalo Navaza. E teñen unha función específica. Fronte á deslocalización e desarraigo do sistema capitalista, establecese un vínculo. Os topónimos contraveñen a anonimia, a homoxeneización do medio, a deshumanización da metrópole. Cunha orientación semellante, ligada coa ecocrítica, Anxo Angueira explica que a paisaxe, da que a toponimia é símbolo por excelencia, funcionou como parte dunha estrategia de liberación propia das literaturas de nacións subalternas. Porque na paisaxe, a máis de se proxectar o eu subxetivo, tamén se proxecta a subxetividade do nós colectivo. Desde Sarmiento a Rosalía e a Pondal, que soubo utilizar a materia fónica dos topónimos para converter os nomes dos lugares en personaxes. A guerreira Maroña, a safada Bergantiños, os bardos Margaride, Gundar e Toimil, a raza brioxa de Froxán. Pondal, di Angueira, concédelle ao topónimo valores expresivos vinculados á física fónica, paisaxe sonora que encaixa coa paisaxe brava, coa paisaxe esgrebia, coa paisaxe indómita que el recrea. As posibilidades fonosimbólicas da toponimia desenvolveunas máis tarde no Boneira, que soubo ver como estes nomes nos ligan á memoria dos devanceiros, e foi materia xa non para unha descripción idealizada, senón para un proxecto de nación, do Courel a Compostela por terras liberadas. Ben o entendeu tamén Antón Reixa, cando, máis de 30 anos despois, nunha sociedade moi distinta e un escenario mundial tamén mudado, escribiu unha relación de terras colonizadas, fontes de migración. Madagascar, Lalín, Namibia, Ortigueira, Chad, Mondoñedo, Guinea-Bissau, Cambados, Costa de Marfil, Monforte, Senegal, Corcubión, Burundi, Mondariz, Zambia. E nomeando e non describindo cando as palabras cumpren a súa potencia, dicía Noveneira. Eu non son o Uribe da linguaxe, como eses magníficos poetas mencionados, pero creo que cada un de nós somos quen de crearnos a nosa biografía xeográfica, individual, familiar e colectiva, con nomes e apelidos, hipocorísticos, altucumes, topónimos, nomes comerciais, xentilicios festivos, zoónimos. É posible así representar o pasado compartido, as persoas, as paisaxes vividas. Permítanme aquí a licenza de elaborar un ensaio da miña infancia neste lugar, a miña vila natal, donde estes nomes poden ser recoñecibles e recoñecidos. O Castelo, o Caramiñal, o Extremo, Santiños, Doña Amparo, Anxelo, o Grupo, Cine Elma, o Traspaso e o Gildo, Señora Matilde, Mama Carmen, o Tío Pipa, a Campecha, o Chuco, a Jaitiña, Maleteiros, Majorrentos, os do Sacho, Deán, San Pedro, Bazarra, Hermo, Montblanc, Keni, Quisquís, Pantera, Pazos, As Furnas, o Pezocho, o Río das Pedras, Moldes, o Colo de Arca, a Misarela, a Curota, a Covecha, a Jaboteira, o Mar da Arousa. As pedras sobre as pedras e sobre as pedras un nome amado, dicía Xela Arias. Un nome amado, vivido, sentido, lembrado, 100 nomes, 1000 nomes, todos os nomes. Grazas.
para responder ao discurso de Ana Isabel Boullón Agrelo, o académico numerario Ramón Lorenzo Vázquez. Excelentísimo señor presidente da Real Academia Galega, señoras e señores académicos, familiares de Ana, autoridades, señoras e señores. Hoxe é un día especial para min porque teño a honra de contestar o seu discurso de ingreso na nosa institución a Ana Isabel Boullón, unha das miñas alumnas preferidas con quen compartín moitas horas de traballo e porque pasa a sela a ocupar a vacante deixada por unha das grandes personalidades da cultura galega, Xosé Luís Franco Grande, a quen coñecín nos anos de estudante en Santiago, como lembrou a propia Ana nas hermosas palabras con que hoxe honrou e con quen me uní unha estreita amizade desde aquela época tan distante ata a súa morte. Tamén me alegra o feito de que entre na Academia unha voz nova feminina, porque isto demostra moito que as mulleres están aportando á cultura galega en xeral e, no caso de Ana, a filoloxía e a lingüística galegas. Xa non hai teitos de cristal que rachar para as mulleres no campo da cultura galega, chegaron ao máis alto e, por iso, é unha honra para a RAC avanzar no proceso de igualdade no número de membros que a integran. No seu discurso, a nova académica presentou-nos unha síntese perfecta do que representa a onomástica galega e concentrou nunhas cantas páxinas o que foi a maior parte da súa traxectoria investigadora. Desde que se licenciou en 1985 en Filoloxía Hispánica na Facultade de Santiago de Compostela, naquel momento, na compaña do inesquecible Fernando Tato, nunca deixou de ter interese pola lexicografía e a onomástica. Lembro perfectamente como os dous presentaron a tese de licenciatura o 16 de decembro de 1986, ela sobre o léxico usado por Valentín Lamas Carvajal e Fernando sobre o das actas do Concello de Santiago do século XV. E como a escolla do material orixinou unha pequena discusión comigo, que era o director das súas teses, porque só estudaba unha parte do léxico. Ela, co seu poder de persuasión, unha característica que acompañou a teoría de hoxe, axiña me convenceu de que a escolla era abonda para a realización do traballo. Posiblemente, o feito de ter que estudar interna o ensino secundario e o bacharelato nos colexios de monxas das Orzas e da ensinanza de Santiago forxou o seu carácter non precisamente de submisión, senón de reafirmación da propia personalidade e de firmeza na defensa das súas ideas. A súa faceta investigadora únese o seu labor como profesora universitaria, pois axiña comezou a súa andaina, primeiro como profesora interina na Escola Universitaria de Formación do Profesorado de Xeved da Coruña, no 88, e despois como profesora titular na Escola Universitaria de Pontevedra, xaneiro de 1990 a 91, posto que renunciou para ser profesora axudante na Facultade de Filoloxía de Santiago, no 91, e despois profesora titular interina, no 94, e xa profesora titular do Departamento de Filoloxía Galega en outubro de 1996. Ao mesmo tempo, desde 1985, estivo vinculada ao Instituto da Lingua Galega, onde desenvolveu toda a súa investigación e é responsable da sección de onomástica. En tantos anos de profesora, tal como nos pasou a outros moitos, tivo que impartir clases de diferentes materias, como, por exemplo, lingua, crítica textual, traducción directa ou inversa, traducción literaria, onomástica, etc., e deu clases no primeiro e segundo ciclo. Xa nos cursos de doutoramento e despois nos másteres, foise concentrando máis nos temas que lle interesaban, como a onomástica medieval e a moderna, a lingua medieval ou o estudo e edición de textos antigos. Pero tamén debemos indicar que deu cursos de galego para mestres, xornalistas, funcionarios, e que fixo a revisión e traducción de textos na revista universitaria Aula Aberta e que deu asesoramento lingüístico a diversas entidades. Como era de esperar, as tres teses de doutoramento que dirixiu foron sobre toponimia e textos medievais. Os dous traballos de fin de mestrado sobre tema medieval, os de fin de grau sobre toponimia, temática medieval e a escolla dos nomes,
e os traballos de investigación tutelados outra vez sobre toponimia e textos medievais. Ela sempre encamiñou os estudantes para que fixesen edicións de textos medievais, para que recollesen a toponimia de diferentes lugares ou se dedicasen ao estudo dos nomes de persoa. Foron moitas as horas empregadas nestas e noutras tarefas que non impediron dedicarse de cheo á investigación, empezando pola lexicografía. Cando Rosario Álvarez animaba a algúns alumnos a que fixesen un dicionario, como nos comentou no seu discurso, ela estivo atenta e non o esqueceu. Pensou no léxico e de aí que, alén do texto sobre Lamas Carvajal, preparase con outros compañeros de diversos libros moi necesarios nun momento en que o galego entraba na administración. Así xurdiron os 3 cadernos de documentación municipal e os formularios da Administración Educativa en Galicia, este preparado con Manuel Rei Romeu, todos eles publicados polo Instituto da Lingua Galega e realizados na sección de linguaxe administrativa. Para a Xunta elaborou con Carlos Díaz Abraida e Mercedes Penoucos o vocabulario comercial e con Ernesto González, Ramón Mariña e Fernando Tato o léxico da Administración castelán-galego, publicación conxunta do Instituto e da Academia. A importancia destes estudos é innegable, pero tivo moito máis difusión a xuntanza con outros investigadores, algúns deles presentes aquí, para a confección do Dicionario Normativo Galego-Castelán, do que ela falou, publicado por Galaxia e que chegou á 4ª edición no ano 2000. Con este dicionario tamén tivo gran éxito o Dicionario Escolar Galego, coa 5ª edición en 1995, que elaborou con parte dos que fixeran tamén o dicionario e con outros. Cunha grande capacidade de traballo, desde entón non parou de facer investigación sobre lexicografía, onomástica, edición de textos, especialmente medievais, e lingüística histórica. Mentres preparaba a súa tese de doutoramento, comezou a tratar cos investigadores Xesús Ferro, Xosé María García Álvarez, Xosé María Leme e Fernando Tato o tema da onomástica e froito diso son o Dicionario dos Nomes Galegos do 92 e o Teu Nome do 94, publicados por Irindo, obras de referencia de consulta obligatoria ata os nosos días, sobre todo o dicionario, para saber como se denominan os nomes de persoa en galego e con ampla información histórica sobre moitos deles. A tese seguía xestándose e por fin presentou no 12 de abril de 1994 un traballo moi documentado e valioso que tivo o privilexio de ser publicado en 1999 na editorial Niemeyer de Tübingen co título Antroponimia Medieval Galega. Por esta época xa estaba metida de cheo no estudo dos nomes, dos apelidos e da toponimia, pois lembremos que desde 1990 foi membro do proxecto de investigación Dicionario Histórico dos Apelidos Románicos, Patrón, que tiña en Santiago a coordinación para toda a península. Foron varios os coloquios que se celebraron en diversos países e ela resultou a máis traballadora de todos nós, e a verdadeira responsable da dirección do proxecto, encargada sempre de fornecer a información sobre os apelidos galegos que apareceron en todos os volumes publicados do Dictionnaire historique de l'anthroponymie romane. O proxecto internacional únese ao nacional, pois Ana, xunto con Xulio Sousa, realizou na web a cartografía dos apelidos de Galicia por un convenio do Instituto coa Real Academia Galega, traballo colgado na rede no ano 2006, unha revisión da aplicación en 2011 para incorporar novas posibilidades de busca e colaborou na elaboración do recurso en rede Ranking dos 10 nomes máis populares en Galicia, que inclúe información lingüística e porcentual sobre o uso dos nomes persoais. Ademais, como investigadora principal, xuntamente con Fernando Tato, Antón Palacio e Gonzalo Navaza, xa en 1996 emprendeu a tarefa de elaborar o Dicionario dos Apelidos Galegos, proxecto subvencionado pola Xunta de Galicia. Esta empresa tivo continuidade en 2010 co convenio entre a nosa Academia e o Instituto da Lingua para a realización deste dicionario, do que é a investigadora principal e no que traballa xunta Gonzalo Navaza, Antón Palacio e Luz Méndez. Sumemos a todo isto a publicación en 2016 dos nomes en galego, orientación para a súa normalización, un manual xurdido do Seminario de Onomástica da RAC en colaboración coa Secretaría Xeral de Política Lingüística, no que se recollen 1.500 apelidos atendendo maioritariamente á frecuencia con que aparecen, coa intención de que os
funcionarios dos rexistros e os usuarios coñezan as formas estándares. Ademais, a guía dos nomes galegos estará axiña disponible na web da Academia para que o público poida facer pescudas sobre os nomes propios. En relación cos dicionarios está a súa participación con María Álvarez de la Granja na elaboración de dicionarios do galego medieval dirixido por Ernesto González Seoane, que tamén foron con ela os editores do volume Aproximación á variación lexical no dominio galego-portugués. Ademais, desde 2007 está integrada no proxecto Dictionnaire Etymologique Roman, dirixida por Eva Vichy e Wolfgang Schweikart, co obxectivo de elaborar un novo dicionario etimolóxico pan-románico, herdeiro dos Romanisches Etymologisches Wörterbuch de Mayer-Lübke, no que ela está encargada de revisar as formas do dominio lingüístico occidental da Península Ibérica. Alén diso, é consultora para os nomes galegos do proxecto Novo Dicionario dos Nomes de Uso no Brasil, coordinado por Juliana Soledade. Xa referida a filoloxía e o estudo da lingua medieval, debemos tamén salientar a edición con Enrique Monteagudo dunha boa morea de documentos no libro de verbo a verbo, documentos en galego anteriores a 1260, e a pertenza á Comisión para a elaboración das normas de edición de documentación medieval da Galaequia Monumento Histórica, proxecto do Consello da Cultura coordinado por Rosario Álvarez Blanco. Lexicografía, onomástica, toponimia. Xa me refirín ao moito tempo que lle dedicou á investigación destas materias durante tantos anos, pero quero dedicarlle un espacio especial ao da toponimia porque é unha temática na que traballou moito nos últimos tempos e que tiven a oportunidade de compartir con ela. Postos a imaginar, eu imagino que Ana estaba destinada a dedicarse á toponimia por unha razón fundamental. Ela naceu na Pobra do Caramiñal e viviu moi de preto a polémica sobre a designación do seu lugar de orixe. A polémica foi dura e ela participou nas discusións opoñéndose radicalmente aos que querían manter o castelanismo Puebla e os que tiñan a inusitada ocorrencia de querer mudar a forma para Póvoa, como podemos comprobar no artigo ao redor do topónimo Pobra, esta cuestión de 1991, ou a Pobra do Caramiñal, perspectiva lingüística, que apareceu en As razóns dun nome, Pobra do Caramiñal, publicación do Consello da Pobra do Caramiñal de 1992. O feito é que desde hai tempo tivo en conta o estudo da toponimia e participa activamente na revisión do nomenclator de Galicia. Esta revisión, iniciada hai algunhas décadas, incrementouse cando o Seminario de Onomástica da Academia foi o encargado de levar a cabo e Ana, nomeada membro correspondente da Academia en 2012, pasou a formar parte do seminario. Nesta comisión de toponimia, xuntamente cos académicos Antón Santamarina e Xesús Ferro, o recén elexido Gonzalo Navaza, os membros correspondentes Antón Palacio, Luz Méndez, Xosé María Lema e o labor inestimable de Vicente Feixó, estivemos todos estes anos mellorando a toponimia e restaurando os nomes correctos. As sesións resultaron sempre moi proveitosas, unhas veces pacíficas, outras con discrepancias, para adoptar a forma que tiña máis apoios, con Ana sempre entre os gañadores. E non só se traballou na recuperación da toponimia, porque en numerosas ocasións algúns dos membros tivo que facer informes para a galeguización de nomes e apelidos que os interesados lle pedían á Academia. Ademais, desde 2016, a Deputación de Pontevedra colabora coa Academia para a celebración dunha xornada de onomástica galega e desde a segunda, ou ben soa ou ben con Luz Mende, foi organizadora e editou as actas sobre os nomes e apelidos, os alcumes, os nomes das rúas, os nomes comerciais e agora celebrouse sobre os lugares no Camiño de Santiago. E non esquezamos que a nova académica foi editora de libros como Estudar toponimia, Antroponimia e Lexicografía, actas do 20º Congreso Internacional de Ciencias Onomásticas, ou na nosa linguaxe galega, a emerxencia do galego como lingua escrita na Idade Media, que deu charlas en 19 institutos de Galicia sobre os apelidos co título Por que nos chamamos así,
desde 2014 á actualidade, que publicou artigos de investigación en diversos idiomas, en revistas académicas ou libros de homenaxes, que presentou numerosas comunicacións e conferencias sobre toponimia e onomástica en congresos, simposios, coloquios ou xornadas nacionais e internacionais, en moitos deles formando parte do comité científico, organizador ou como directora, que editou 2 libros de homenaxe, que participa no comité científico de redacción ou asesor de diferentes revistas e asociacións científicas, entre elas da Asociación Galega de Onomástica, desde a súa creación en 1999, que desde 2020 é a investigadora principal para a toponimia de Galicia e Portugal do proxecto de investigación coordinado Toponomástico en Hispanie, que é autora dunha guía bibliográfica de lingüística galega con Xosé Luís Regueira, de coordinador e outros, que con Fernando Tato fixo unha edición con introducción e notas do Teatro de Máscaras, Esquemas e Proxectos de Ramón Otero Pedrallo e que traduciu ao galego varios libros de autores foráneos. Todo o que acabo de decir dá unha idea aproximada dos moitos méritos de Ana e do importante que é para a Academia que poida acoller no seu seo a unha persoa tan traballadora e que tanto leva colaborado na nosa institución. Ben querida Ana, Anabel ou Ana Isabel, todos os nomes, como ti dixeches no fermoso final do teu discurso, eu teño que volver a vista ao pasado e lembrar os moitos anos de colaboración contigo, o cariño que sempre sentín por ti e pola túa familia, e teño que resaltar o moito que admiro a túa capacidade de traballo, o teu tesón, a túa fortaleza discursiva. Por iso me alegro enormemente de verte agora como mérimo numerario da Academia e sei que a túa presenza nela será moi fructífera. Gracias. Moitas gracias, profesor Ramón Lorenzo Vázquez. E agora proclamo, despois de escoitar estas 2 intervencións, como presidente da Real Academia Galega, proclamo académica numeraria da Real Academia a Ana Isabel Boullón Agrelo e fagolle entrega do diploma e impóñolle a medalla distintiva da corporación. Ben, entra na Academia unha señora das palabras e, ademais, especialmente dedicada ao mundo dos nomes das persoas, nomes e apelidos das persoas, dende os nomes e apelidos das persoas e a significación e o valor da onomástica,
aos nomes ás marcas comerciais, que foi unha dos traballos que nas xornadas de Pontevedra Luz Méndez e Maixela centraron especialmente nunha desas convocatorias anuais que fai o seminario de onomástica. Enriquecese o seminario de onomástica, que é unha das liñas de traballo máis solicitadas, máis demandadas, máis, diría que felices nos resultados da academia. Non hai máis que visitar esa web que é Galicia Nomeada, en colaboración, que a Academia desenvolve en colaboración ca Xunta de Galicia, que nos acompaña hoxe aquí o Secretario Xeral de Política Lingüística, e que ten unha demanda extraordinaria de xentes de todo o país e de fora do país, porque nos encontramos co mundo dos apelidos e o mundo dos nomes, pero o mundo dos apelidos e a memoria da toponimia nesas outras Galicias de Alenmar, sobre todo na Galicia de América, que preguntan á academia, que solicitan informes mesmo que ás veces teñen que ver cas súas raíces, cas súa memoria histórica, as memorias dos seus pais, dos seus avós, de moitos galegos e galegas que están en Venezuela, en México, que están en Uruguai, que están na Argentina, e que para eles os nomes, os apelidos ou a memoria daquelas terras que un día deixaron forman parte desa crónica, desa historia a que nos facía referencia Ana Boullón na súa intervención e que logo confirmou polos seus estudos o seu profesor Ramón Lorenzo Vázquez. Por tanto, a Academia hoxe séntese moi honrada, moi agradecida e ao mesmo tempo moi fortalecida polo que significa a incorporación dunha persoa con esta bagaxe e con este traballo para unha área especialmente demandada, como dixen antes, para a institución que é a área de onomástica. Benvida, Ana Boullón, a túa casa, que agora esta xa era antes como académica correspondente, pero agora, como académica numeraria, é para nós moi ben recibida a túa condición de académica. Pola miña banda, un pouco máis que agradecer aos presentes todos a asistencia a este acto. Logo, ao saír, recibirán, como é perceptivo nestes casos, o agasallo da institución do discurso e da resposta do profesor Lorenzo Vázquez, recibirán o impreso para que sexa unha lembranza para todos nós do que foi. E, ademais, é un discurso máis longo, porque como a nova académica Ana Boullón fixo un esforzo grande de síntese para que non excedese en tempo este acto. Pero eu recomendo que lean devagar, porque estes traballos de densidade e que ademais de amenidade, porque hai que dicilo, que temos a obriga aos académicos e académicas non só a traballar na ciencia da lingua, senón tamén ser quen de divulgala, dala a coñecer, e ese esforzo que a Academia está realizando nos últimos tempos a través da comunicación dos seus traballos, aproveitando as novas tecnoloxías. Este acto, que está condicionado pola pandemia e, por tanto, ten un aforo limitado, pois desenvolvese, estáse retransmitindo a todo o mundo, hai que dicilo así agora, a todo o mundo a través de streaming. As tecnoloxías da comunicación nos permiten que hoxe os tean moita xente que non está neste lugar e, por tanto, en nome da Academia eu envío tamén un saúdo a todos aqueles que nos acompañan hoxe a través desas tecnoloxías. Para rematar, agradecer, como dixen ao primeiro, pero quero volverlo a repetir, ao Concello da Pobra do Caramiñal, moi especialmente a Xosé Luís Piñeiro García, o seu presidente, e a Concelleira de Cultura Patricia Lojo, que estiveron sempre a nosa disposición para que este acto poida celebrarse ca dignidade que estamos a constatar. Tamén os representantes dos grupos municipais e o persoal técnico do Concello que colaboraron para o bo desenvolvemento do acto, a Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, que nos acompaña e que está aquí, Antonio López Díaz, o noso reitor magnífico da Universidade de Santiago. Moitos dos que estamos aquí somos, por tanto, profesores desa universidade.
A Fundación Rosalía de Castro, que tamén nos acompaña hoxe, a Fundación Penzol, os amigos de Barbantia, eses amigos tan activos en todas estas terras, a familia de Ana Isabel Boullón Agrelo, os asistentes todos, e como dixen antes, os que están fora. O alcalde da Pobra do Caramiñal, xa fora de programa, quere subir a entregar un ramo de flores a Ana Boullón e a súa paisana, e coa mesma como presidente da corporación, e se non hai nada máis que engadir, señor secretario, entendo que non hai, pois, señor alcalde. Ben, pois agora sí que podemos decir que levántase esta sesión extraordinaria na que recibimos a Ana Isabel Boullón como nova académica da Real Academia Galega. Moitas gracias a todos os presentes. Podémonos facer todos unha foto alrededor de Ana.